Chegamos á proba chave do programa, o minuto final, pero antes quero recordarvos que se queredes participar no Atrápame e ter opción de levar o bote, tedes que marcar aí no 618388087, dicídenos algo, poñemos un día e igual acabades no alto do plató, como está Cris agora, disposta a levar o pastizal que temos no bote. É ou non é, Cris? Imos a por todas? Imos. Pois veña, ánimo todo o mundo porque temos un bote ben xeitosiño. Imos xogar por 20.800 euros. Aí están. Aí chavales os cartiños, Cris, a ver se os agarras acertando as preguntas que temos nese minuto final. Como sabes, plantexareiche 5 cuestións, unha por cada tema, e terás que adiviñar as 5 se queres levar o bote. Pero que temas van ser eses? Pois ímolos ver. Hoxe xogaremos con morte, bebidas, televisión, costas e humor. 100 euros por acerto, se fas o pleno, 20.800 euros que van para Arteixo. Preparada, Cris? Veña. Pois veña, moita sorte. E tempo, morte. En que medio de transporte ten lugar o primeiro accidente mortal na primeira película de Destino Final? Paso. Non é correcto. Bebidas. Que coñecida marca de bebidas demandou os videoxogos de Pokémon e Monster Hunter? Paso. Non é correcto. Televisión. Que premio gañou Xosé Manuel Piñeiro en 2014? Mestre Mateo. Paramos o tempo. A falta de 33 segundos. E vouche recordar estas primeiras preguntas porque na segunda volta imos ter que volver a morte a buscar ese medio de transporte onde ten lugar un accidente mortal na primeira película de Destino Final. Recordo, che buscamos un medio de transporte en morte. E en bebidas, pois buscamos unha marca de bebidas que demandou os videoxogos tanto Pokémon como Monster Hunter. Marca de bebidas. Agora xa veremos se o noso ben querido Piñeiro levou o mestre Mateo en 2014. Preparada para continuar? Sí. 33 segundos por diante. Tempo, non é correcto. Costas. Que concello da Costa da Morte é coñecido polo seu Museo do Encaixe? Camariñas. Correcto. Humor, humorista nada en Baracaldo, que entre algúns dos seus comentarios falou de prohibir os enxertos capilares. Paso. Paramos o tempo. A falta de 17 segundos para que Cris poida deseñar ben a súa estrategia. Nesta segunda volta, como sabes, poderemos ir un chisquiño máis rápido, pero mira ben a onde lle queres apuntar. A próxima categoría será morte, onde buscamos un medio de transporte, onde falecían nese accidente mortal xente nesa primeira película de Destino Final. Logo iremos a esa coñecida marca de bebidas que demandou a Pokémon e a Monster Hunter, e logo en televisión quedanos ese premio que recibiu Piñeiro en 2014, que sabemos que non foi o mestre Mateo. Continuamos? Pois veña, con 17 segundos por diante. Tempo, non é correcto. Morte. Tren. Non é correcto. Bebidas. Fanta. Non é correcto. Televisión. Paso. Non é correcto. Humor. Paso. Non é correcto. Morte. Metro. Non é correcto. Bebidas. Coca-Cola. Non é correcto. Televisión. Paso. Non é correcto. Humor. Paso. Pasamos e ata aquí, que se acabou o tempo. Ben xogado, Cris. Ben apertado aí segundiños finais para meter máis respostas, pero non todas tiveron premio. O medio de transporte era o avión, era un incidente aéreo que acontecía nesa primeira película de Destino Final. A bebida era Monster Energy, a que demandara a Pokémon e a Monster Hunter. En televisión era o premio Rebulir, o que outorgaron a Piñeiro en 2014, e Esti Quesada, ou Soy unha pringada, era a humorista vasca que buscábamos nesa categoría de humor. Así é todo ese acerto, ten premio 100 euriños que van para Arteixo con Cris. Ben xogado, Cris, foi un placer. Graciñas, en o próximo programa estará Cris e estaremos uns cantos máis con máis cartiños no bote ollo. Xogaremos por 21.100 euros. Aquí agardamos por todos vos. Vémonos ata a festa.